Ei, rápido! Temos que acompañar a Aroa ao baño. Quere devolver, non? Sí, algo lle prestou mal. Algo lle prestou mal, sí. Bo, xusto agora co temazo que acaba de empezar. Mira, vais a meter en problemas. Vixen antes na pista de baile. Toleaba a todo o mundo, dicindo que era a raíña da festa. E que o Celta é mellor que o Deportivo. Ai, buf, ai. E teremos que ir os tres acompañada da misela, claro. Si, ó, que así asegurámonos de non perdernos entre tanta multitud. Hai un baño portátil aí fora. Non é o mellor do mundo, pero algo é algo, non? Ai, este ritmo de vida non está feito para mí. Cá, xa oímos logo. Buf, ai. Bo, non me lembraba. Precisamos 2 euros para entrar. Agarda, eu teño xusto unha moeda no peito. Ondiñas veñen e van. Non te vai a rianxeira, que te vas a marear. Ala, aquí está. Ai, estou moi mareada. Tranquila, agarra o pelo. As boas amigas sempre agarran o pelo nestas circunstancias. Ai. Buf, eu non sei a vos, pero aquí cheira moito, así que apurade que eu estou encorando. Espera, que abro chisco a porta para que entre aire. Ai, a porta non abre, está atascada. Ondiñas veñen. Que iso? Eu quero seguir coa festa. La noche es joven, neno. Espera a ver se abre. Buf, vale, isto é oficial. Estamos pechados. Ei, hai alguén aí? Pechados nun baño portátil que cheira a zumes gástricos cunha notoria falta de oxígeno. Festa rachada. Ei, mirade isto. O baño está cheo de escrituras. Ai, ten razón. Mira, aquí pon que nos están observando. E hai debuxados uns ollos ao lado. Buf, eu se vexo iso mentre estou no baño sentíame un pouquiño observada. 2 euros non son moitos cartos, a non ser que... Que teñes ganas de potear e os precises para entrar nun baño. De verdade que nos imos poñer a ler esas estúpidas frases. Hai alguén aí? Axuda! Carla, non vas conseguir nada golpeando a porta. Ei, fixadevos no espello. Ten algo raro, non? Non te asustes, chamase reflexo. É a función principal do espello. Grazas polo piropo, Rula. Ao que me refiro é que hai símbolos extraños pola parte traseira do espello. Podería ser unha pista para desbloquear a porta. Non credes? Se cadra, está escrito en ruso. Rusia, básica, Rusia... Sendo sincera, non. Ledes demasiados libros de misterios, rapaz. Que vai ser ruso? Caíche o cerebro ao chan ou que? Ao ser un espello, as letras poñense do revés polo reflexo. Ei, aquí falan de ti. De min? Que dis? O que? Antía unha miñoca la letra. Na excursión de fin de curso de cuarto de ESO, no zoo, unha xirafa empezou a morderlle o pelo. É certo. O da xirafa é certo, pero antes diso fora a peluquería. Anda, aquí falan de ti tamén, Pablo. O parvo de Pablo nunca foi quen de desfacerse dunha carta de amor que lle escribiron con 5 anos. Normal que non sei quen de desfacerme dela. Ben que agardo. Eu tería 5 anos, pero esa carta é fermosísima. Amor en palabras. Lástima que non volvera a saber dela. Sí, a vida é unha traxicomedia, meu amigo. A ver, López de Vega, a nosa situación sí que é tragicómica. Estamos pechados e lendo frases que escribiu xente que non coñecemos sobre nós. Non amoles, eu estou na porta. Aroa segue mexándose na cama. Boa, fai un ano que parei. Teñei que actualizar isto. Un momento, esas cousas escritas aí... Ei, abriuse a porta. Só sabíamos nosos catro. Nese caso, Quen foi logo que contou?